Moi boas noites, señoras e señores. Benvidos a este tempo de tertulia en Telelugo. Tempo de tertulia que hoxe chega ao seu colofón. Rematamos esta serie de programas. E ímola facer, como xa lles anunciamos no seu momento, facendo análise de tempo electoral que tivemos fai exactamente un ano e un día, para ser máis concretos e exactos. As eleccións municipais. Contamos, e agradecemos, por suposto, a súa presencia, contamos coa alcaldesa da cidade. Doña Lara Méndez, boa noite. Hola, boa noite. Moitas gracias e benvida. Un placer e moitas gracias por convidarme a este último programa da tertulia. Encantados pola nosa parte. Acompáñanos tamén dous grandes xornalistas. Por unha banda, Xoan Carlos Vidal, do xornal El Progreso. Que tal, Xoan Carlos, como estamos? Hola, boa noite, encantado. Boa noite. E Benino Lázare, presidente da Asociación da Prensa de Lugo. Que tal, Benino? Hola, moi boa noite. Primeira pregunta, e imos para non perder tempo, que temos moitos temas que preguntarlle a nosa alcaldesa. Tal día como hoxe, doña Lara Méndez, vostede non era a alcaldesa de Lugo. Que pasou pola súa cabeza? Que pasaba pola súa cabeza naquel momento? Fai un ano. Pois fai un ano tal día como hoxe, todavía tiñamos ocios, esperanzas e loitábamos para que o noso candidato, que era o López Orozco, fora o alcalde da cidade, que con esa intención e con esa pretensión nos presentamos. Eu iba a segunda candidatura, a intención é que novamente fora López Orozco o alcalde da cidade de Lugo. Entonces, en ese momento, a verdade é que a nivel da alcaldía poucas cousas se me pasaban, mas algo de intentar conformar un goberno de esquerdas, que era o que sí nos había mandado a cidadanía e era o guante que teníamos que recoller, conformar un goberno de esquerdas. Pretendemos facer un análise de xestión, pretendemos facer tamén un pouco de historia deste ano. Quero suliñar, iso sí, que me parece un dato importante, que por primeira vez na historia Lugo ten unha muller que dirixe o Concello de Lugo. E iso tamén forma parte desa honra para doña Lara Méndez. A honra é como ciudadana, como veciña desta cidade, poder ser a máxima representante, esa é a maior honra. Evidentemente, ir rompendo hitos creo que tamén é bon, é necesario, non? Porque é certo que mentras sigamos falando que a muller ocupa un primeiro cargo por primeira vez, evidentemente significa tamén que queda moito camiño que recorrer en aras de igualdade real. Evidentemente, seguimos sendo titulares as mulleres por ser a primeira alcaldesa da cidade de Lugo, a primeira presidenta dunha diputación ou a primeira muller que pode ocupar un consello de administración ou calquer outro cargo relevante, co cual eu creo que mentre sigamos sendo titular por ser a primeira vez de unha muller ocupando un cargo, a realidade e o que subyace é que todavía temos un longo camiño para conseguir unha igualdade real. Vai estar en mans de dous xornalistas que de seguro lle van a facer preguntas que ninguna dela vai a ser comprometida, estou convencido. Se mo permiten, por certo, Xoan Carlos, eu coñécete e moitos amigos como Xota. Podémoslo seguir facendo así? Podemos chamarme como que irades. Pois nada, o tempo comeza a ser vosso tamén. Bueno, pois o fío do que estaba falando, desa sorpresa que supuxo para vostede e tamén para os lucenses contar ca primeira alcaldesa. Vostede tiña en mente ser presidenta da Diputación máis que ser alcaldesa? Foi algo que xa tiña pensado cando se presentou cando concurriu como número do... Non, en absoluto tampouco, porque é certo que sempre o dixen, o manteño, porque ademais o creo, é dicir, os comicios reales son os do municipalismo, é as eleccións, é a cita que concurrimos, non, a unhas eleccións municipales. A partir de aí, todo pode estar aberto, desde ser concelleira dunha área hasta poder ser presidenta dunha institución provincial ou alcaldesa, como ao final foi o caso, non? Evidentemente, cando un asume formar parte dunha lista, en este caso como era o meu, de número 2, evidentemente todas as opcións estaban abertas, estaban presentes, non? Desde poder ter outro resultado nas municipales que a mellor permitira que López Orozco fora o alcalde, hasta na situación que se deu que pasei a ser a primeira muller alcaldesa da cidade de Lugo, co cual evidentemente eu sempre dixen que había que falar despois dos comicios electorales, unha vez que falaran os cidadáns, a encomenda que nos mandaran era que tiñamos que asumir, e así fixemos. Pero había unha especie de folla de ruta que non se sabe,
interna, polo menos, na que, ao parecer, unha vez que López Orozco se descartaba como candidato, bueno, renunciaba a ser candidato á alcaldía, bueno, unha vez xa foi elexido, vostede soaba como candidato a Diputación e Juan Carlos González Santín como candidato a alcaldía. Non se sabe como, pero houve un cambio de papéis e, bueno, o caso é que se montou despois o lío da Diputación. Como se viviu? Eu non comparto tanto esa premisa, porque si o mellor previo ás eleccións sí que podía sonar o meu nome como presidente da Diputación, incluso o de Juan Carlos Santín como presidente da Diputación, incluso o propio Manolo Martínez, porque xa había dito a súa intención, xa había manifestado a súa intención de postularse como candidato á presidencia da Diputación, non? Sempre o deixou medianamente aberto e unha vez que foron aos comicios, pois xa o dixo e manifestou claramente, porque evidentemente tamén postularse con anterioridade sin saber se teníamos a capacidade ou non de gobernar a Diputación, pois creo que era prematuro. Por eso, decir, é importante sempre manter os tempos. Pero unha vez que López Orozco, compañeiro Pepe, dixo que ele iba a dar un paso atrás polo ben da cidade de Lugo, en primeiro término, e polo ben do seu partido, en segundo lugar, pois eu creo que non houve máis rumor, simplemente asumín o papel e o rol que me tocaba como segunda da lista, non? Pois a alcaldía de Lugo, cousa que fixen ademais con un gran orgullo, con unha gran satisfacción e con unha gran responsabilidade, porque o é, dirigir un concello como de Lugo e dirigir a casi 100.000 veciños e veciñas, supón unha gran responsabilidade e así o asumín. Melina. No plano persoal, como foi o cambio no anterior mandato, usted ocupou a vicepresidencia segunda da Diputación, ocupouse, por exemplo, de áreas como os fondos europeos, que era moito diñeiro, o sea que veu, entre comillas, facilmente, sin grandes condicionantes, e ademais recompensarnos mandándoles máis diñeiro. O sea que, nese sentido, tuvo, digamos, unha existencia relativamente cómoda, imagínome que satisfactoria. Pasou ao Concello, onde ten que negociar, onde hai con cinco forzas políticas. No plano persoal, que dixo? Onde me metín eu? Non, en absoluto. O que pasa é que sí que é certo que necesitamos todos, incluído a propia oposición, non? Un período de adaptación. E digo incluída a propia oposición, primeiro, por esos grupos políticos emergentes que acaban de, digamos, aterrizar na vida política, e aqueles que xa teñen unha experiencia na vida política, pois tamén é ese período de adaptación. Pasamos de ser 3 forzas a ser 6, de haber 2 forzas na oposición a haber 5 forzas na oposición, co cual creo que ese período de adaptación, evidentemente, é para todos, e non é fácil, a veces, adaptarse a ese período. Eu creo que nós o fixemos con nota, en ese sentido, fomos quen de sentarnos, falar, negociar, chegar a acuerdos, chegar a pactos, o materializamos agora recientemente coa aprobación dos orzamentos, pero creo que se fixo nun tempo moi razonable, non? Porque non é o mismo ter que sentarse a falar con 1 ou 2 interlocutores, como era habitual, a pasar a falar con 5 interlocutores, non? Evidentemente, isto dificulta incluso o propio funcionamento da administración, porque tamén hai que manter os tempos de cada un dos partidos. E a vista de como evolucionou a Diputación e cal é a súa situación actual, nunha segunda etapa dixo, pois de boa me librei? Non, eso nunca se pensa, porque evidentemente cando un entra nunha institución intenta facelo o mellor posible. Son circunstancias que habría que asumir calquer rol que che tocara e calquer situación, porque tampouco ninguén está exento de que podamos ter unha situación complicada ou difícil no Concello, porque o feito de que teñamos vontade, que iramos utilizar o diálogo como instrumento no mandato, non significa que sempre o consigamos ni que sempre academos os logros, co cual, evidentemente, a situación que está a sufrir e a pasar a Diputación Provincial non é idónea para naide, non é a que nos gustaría, e o que pon de manifesto é que o ego de 2 persoas están impedindo que redunde beneficiosamente no conxunto dunha provincia, están impedindo que unha provincia poida materializar esas políticas que redundan sempre beneficiosamente no conxunto da cidadanía, están impedindo que se poida invertir, que se poida desenvolver distintos concellos, que para moitos concellos o feito de poder dispoñer de financiación, de axudas, de
colaboracións, ben sexan institucionales, de recursos humanos ou de outro tipo de recursos que redunden no conxunto dos concellos da provincia. Evidentemente, creo que isto non é bon para ninguén. Doña Elena Méndez, non vamos facer ni moito menos xuízo, pero o tema do PSOE, o tema da formación na que vostede milita, si vais a ir a colación en algunha ocasión nesta tertulia. Retrotráiome un pouquiño á primeira pregunta, ás preguntas que fixo o noso compañeiro Xota, máis que nada para situarnos no tempo. Si é verdad que Xosé López Orozco decide marcharse, retirarse da primeira línea política. Si é verdad que señor Santín fai o mesmo. Si é verdad que José Manuel Grandío, tradición que ven de atrás tamén, fai o mesmo. Quédase vostede en cadro? Quédame? En cadro? No, eu creo que non. É dicir, evidentemente, o compañeiro Santín tiña que decidir xa polos propios estatutos de en que institución quería quedar. De feito, non é que se retirou despois do Concello, pero previamente tamén botou o pulso para poder optar a Diputación, xunto co compañeiro, en aquel momento compañeiro Manolo Martínez. E unha vez que resulta vencido por Manolo Martínez, e cando decide optar, non é que fixera unha renuncia, senón tiña que facer unha opción, e optou por seguir no Parlamento, algo que tiña que facer unha elección, fixo onde creía que podía aportar máis en ese momento. E despois, o compañeiro Santín si renunciou, por un tema personal, como xa manifestou no seu momento. Grandío, sí. Grandío renunciou por un tema personal. Evidentemente, Grandío era un estandarte importante no grupo de goberno, polo seu carácter, pola súa cercanía, por o seu coñecemento. É dicir, en área de deportes non había naide que lle pudera discutir nada, porque tiña un gran coñecemento, porque aparte, igual que outros compañeiros ou compañeiras que temos no grupo municipal, tamén teñen moita experiencia, pero estuveron en distintas áreas. No caso de Grandío sempre estuvo vinculado a deportes, co cual era un gran coñecedor da súa área, que facía a gestión casi cos ollos cerrados, pero é certo que tamén esas áreas se incrementaron porque a composición numérica variou con respecto ás anteriores. Non se esperan máis divisións? Hombre, eu nunca espero ningunha dimisión, non? Evidentemente, eu creo que temos un grupo municipal moi consolidado, moi unido, moi cohesionado, que xa cada un moi establecido dentro das súas áreas, traballando arreo, dedicándolle moitísimas horas de traballo, moitísimo esforzo, porque evidentemente, ao ser menos, o grosso do Concello é o mismo, independentemente dos que conformemos o equipo de goberno, eso se suple con moitas horas de traballo, moita dedicación que a están facendo. Eu creo que temos un grupo, xa digo, moi cohesionado, un grupo moi unido, un grupo que está traballando polo que temos que traballar, que son polos veciños e veciñas da nosa cidade. Falaba antes de diálogo con esos 5 grupos da oposición, pero, de feito, 2 desos grupos foron os que apoiaron a súa investidura, e houve unhas negociacións para tratar de que se uniran ao goberno. Por que non foi posible esa unión cando, por exemplo, noutras cidades, como en Ferrol, sí que chegou a haber un goberno de coalición? Por que en Lugo non se chegou a formar un goberno de coalición e, sin embargo, por exemplo, con Lugo Novo parece que sí, que hai boa sintonía e se están apoiando, acaban de apoiar os orzamentos? Eu creo que porque foron os tempos distintos de outros concellos, porque en outros concellos non se debatía quen iba a ser a cabeza visible do proxecto, e no caso de Lugo si estuvemos primeiramente con ese debate, co cual, cando chegamos á investidura, o que fixeron foi apoiar a investidura. E nosotros, unha vez, xa eu sendo alcaldesa, seguimos e mantuvemos esas negociacións para intentar chegar a acordos de goberno, para intentar introducir no goberno algunha forza política máis, e de feito, evidentemente, falamos con aquelas forzas que nos deron a investidura, que era o Bloque Nacionalista Galego e Lugo Novo. Co Bloque Nacionalista Galego, a pesar de que habíamos de forma inicial en esos primeiros contactos asumido case a totalidade do acordo programático que propoñían, eu agora creo recordar que era en torno a un 80-90% do acordo programático que asumíamos, de forma unilateral decidiu non seguir coas negociacións e non entrar a formar parte do goberno, porque así o decidiu a súa asamblea.
E no caso de Lugo Novo, pois seguiron as conversas, pois tamén fomos chegando a acordos programáticos, había algunhas cousas que dixemos que non, porque entendíamos que rozaba a ilegalidade, co cual, evidentemente, esas xa quedaban descartadas, a maioría tamén se incluían e algunhas, bueno, pois había que matizar. Hasta que houve un momento que se impuxo un veto, que era un condicionante para que entraran a formar parte do goberno, e nós evidentemente dixemos que vetos non, que diálogo todo o que quixeran, que intentar chegar a acuerdos todo o que quixeran, pero que un veto que evidentemente nun Estado democrático que non íamos a consentir, que ademais era a posibilidade de vetar as decisións na xunta de goberno, co cual, é dicir, daba a sensación de que parecía que o grupo minoritario do goberno iba a impoñerse ao grupo maioritario, é dicir, o grupo maioritario das forzas de esquerdas da resultante das eleccións é o Partido Socialista, sin lugar a dúbidas, e con moita distancia co respecto ao seguinte, co cual, evidentemente, eso non o podíamos asumir nin acatar, co cual foi o motivo. Pero sempre o dixen e o manteño, é dicir, nunca cerramos ningunha porta a que poida sumarse ningunha forza a formar parte dun goberno, sempre hai tempo, vemos que hai outros precedentes en outras cidades, evidentemente nos xa o dixen, é dicir, non se trata de abrir unha porta porque no noso caso nunca cerramos a porta a un veto. Ora, se sigue falando, negociando, se chegamos a acuerdos, evidentemente, é unha das opcións que está aí. Transcurriu un ano que se pode considerar de rodaxe. Neste ano tuvo, supoño, bastante que ver o feito desas baixas que houbo, xa empezando o cambio na alcaldía, pero as baixas que se citaban antes de concelleiros, de xente con moita experiencia que por un motivo ou por outro deixou o concello. E por outra parte tamén o seu predecesor, o señor Orozco, nunha ocasión queixouse de que non queixouse ou dixo que non se lle consultara nada cando fora un problema aos arquivos. Non hai ningunha línea de contacto con el? No, contacto sí que houbo desde un principio e sigue habendo. Evidentemente, os que temos a capacidade e a opción de goberno, temos que tomar as decisións con errores acertos, que os vamos a ter a diario, porque forma parte da toma de decisións. Cando un está tomando decisións constantemente, ten moitas opcións de acertar, pero tamén ten algún a equivocarse. Entón, eu creo que temos que asumir esa responsabilidade, é dicir, en moitos casos, ao final, a quen recurres cando queres información é aos propios técnicos, non? Primeiro, porque é o que teñen información a mao, e outra porque, tamén sería, evidentemente, se mantuvo o contacto tanto con Orozco como con distintos concelleiros en algunhas cousas para preguntar como se facía, como non se facía, para despois cada un libremente que pudera igualmente tomar a súa decisión. E con respecto a esas baixas, un máis que outro, porque é certo que o compañero Santín tampouco tiña experiencia de goberno, si no caso de Grandío, pero afortunadamente as dúas persoas que entraron a sustituílo, tanto Rosana Rielo como Manolo Núñez, son dúas persoas con gran experiencia de gestión no Concello, con experiencia de gestión en áreas importantes e potentes, como pode ser o caso de Rosana e de Manolo Núñez, e con gran coñecemento da administración, co cual en ese caso estuvemos completamente digamos que equilibrados ante a marchada de dous compañeros e a chegada de outros dous, co cual en ese caso non sufrimos esa merma, e a mellor sí que é certo, si xa como agora, que levamos un ano, que xa hai un equipo engranado, que xa nos conocemos todos, xa conocemos a forma de funcionar e un pouco as novas metodologías, que non é cuestión de que un queira chegar e cambiar formas de traballo, pero como evidentemente todas as persoas somos distintas, cada un pon a súa impronta inconsciente ou conscientemente, pero non só no meu caso desde a alcaldía, sino en cada unha das súas áreas que dirixe, é dicir, incluso persoas como pode ser Carmen Basadre, que ten moitos anos de experiencia, ten a súa forma de traballar, e independentemente que este traballando en servicios sociales, como estuvo traballando durante moitos anos, ou agora desde a área de cultura, evidentemente vai ser distinta a súa antecesora, porque somos persoas distintas, e eso, é lei de vida, non se trata de tampouco querer cambiar, porque eu sempre digo e manteño que eu recibín unha gran herencia dos distintos compañeiros encabezados por López Orozco durante os últimos 16 anos, recibín unha gran herencia
dun Concello con unhas directrices moi claras, é dicir, o primeiro é o cidadano, o segundo é o cidadano e o terceiro é o cidadano. E por eso, pois, esa gran herencia en servicios sociales, ser o Concello de Galicia que máis invirte en servicios sociales, o quinto de España, que o único que nos queda é melloralo, e non é fácil, porque o listón está moi alto, pero traballaremos para intentar melloralo, porque, en definitiva, seguiremos traballando para o cidadán. Alcaldesa, si se fala das conversas, o entende cordial que mantén con dúas forzas a maior da súa, obviamente. Falamos de Lugo Novo e falamos do BNG. Queixase a oposición centrada no Partido Popular da falta de diálogo. De algo se ten que queixar a oposición, porque senón non sería oposición, non? Entón, se partimos desa base, pois, se a queixa que nos fai o Partido Popular é a falta de diálogo, e despois de ter unha corporación tan fraccionada como a que temos, con 6 forzas políticas, pois, ao pouco de entrar no goberno, fomos quen de aprobar 17 ordenanzas reguladoras, e fomos quen de aprobar un orzamento, cando vemos que non é a tónica habitual nas grandes cidades de Galicia, salvo aqueles que teñen maioría absoluta, pois, evidentemente, creo que estamos a facer un bon traballo se a crítica é que non falamos e dialogamos, porque evidentemente para aprobar unhas ordenanzas fiscales e para aprobar sobre todo un orzamento o que hai que ter é moito diálogo. E iso é a tónica que levamos e a que seguiremos levando, é dicir, que non... Hai tamén outra queixa que despois de cada pleno entona a oposición, e é que se aproban unha serie de mocións nas que a veces hai unanimidade, pero despois non se aplican. Por exemplo, poñer o caso, unha moción para a municipalización da hora, do servicio da hora ou o servicio da grúa, e todavía se está pendente de poñer en marcha esos procesos. Cal é un pouco o motivo, non? A justificación. Eu creo que a justificación é moi clara e creo que ademais a cidadanía entende perfectamente, non? Evidentemente, pois nós temos moita carga de traballo, porque como gran cidade hai moita carga de traballo que recae sempre nos técnicos e nos funcionarios do Concello. Se aún encima añadimos que cada pleno aprobamos unha cantidad de iniciativas tremendas e que despois esas iniciativas recaen novamente no funcionariado, e se temos en conta que despois hai 5 forzas políticas que fan a súa labor de oposición legítima, pero que claro que a quen lle piden a información de que as dúbidas que teñen dos procedementos, de todo, e os propios funcionarios, e que ademais teñen máis sobrecarga de informes, preguntas e respostas que dar, pois evidentemente pois o tempo é o que é, as horas de traballo para os funcionarios son as mismas, e con unha maior carga de traballo, pois isto ralentiza, non? O feito de, por exemplo, que aprobáramos os orzamentos pois fora de plazo, pois tamén é precisamente pois a ese novo escenario político que temos, ese novo mapa político, que non só temos que falar con 5 forzas políticas, sino cada unha das forzas gestiona pois os tempos e as súas negociacións pois como o lle impoñen ou lle dicen desde o seu propio partido, pois en moitos casos é de forma asamblearia, co cual nos chegamos a un acuerdo, pero ese acuerdo teñeno que ratificar, modificar ou desechar nas asambleas, co cual despois volven outra vez, entonces eso evidentemente ralentiza moitísimo. O propio desconocimiento da administración de moitos concelleiros e concelleiras que son nobles tamén ralentiza, porque a veces pois piden cuestións ou informes ou preguntas ou información que ao mellor, pois, evidentemente, para un partido popular que leva xa moitos anos na oposición e que sabe perfectamente cal é o funcionamento, pois non o piden ou non requiren pois certo tipo de información. Eso todo pois vai ralentizando moitísimo todo o procedimento, non? Evidentemente, hai un orden de prioridades e o que ten que priorizar primeiro son aquelas cuestións que redunden directamente no conxunto do cidadano e no día a día, non? Non se pode priorizar pois, nun informe para seguir levando a cabo ese proceso de municipalización que está iniciado e ten que priorizar a mellor un que necesitemos pois para ir a un proceso de contratación ou para ejecutar unha obra ou para adxudicar unha obra, evidentemente, eso é o prioritario, porque se ralentizamos eso, sí que paralizamos unha administración, non? Entón, bueno, pues, estamos en esas, evidentemente, eu creo que isto pues, dificulta moito pues, o traballo, e sabemos que bueno, os informes levan tempo, e hai que facer os informes, e iso vai ralentizando todo o proceso. Alcaldesa, se mo permitimos facer unha pausa moi cativa porque temos moita actividade para entrar polo miúdo en moitos dos temas que preocupan tamén a cidadanía. Regresamos de seguido.
Logo desta pausa xa estamos aquí de novo no tempo da tertulia de Telelugo. Estamos no último programa desta serie e estamos na compañía da alcaldesa da cidade, doña Lara Méndez. Por certo, para retomar as preguntas que facemos tamén, que fan tamén os nosos compañeiros Benino Lázaro, presidente da Asociación de Prensa, e Xoan Carlos Vidal, xornalista del Progreso. Dixe de vostede, doña Lara Méndez, que non lle pon mala cara aos problemas, que sempre ten boas palabras, un sorriso, e eu pregunto, a procesión vai por dentro? Hombre, evidentemente, porque moitas veces un está preocupado, nervioso, buscando por solucións, pero creo que todos os problemas, mellor ou peor, ou en mellor ou menor medida, teñen solución, e o noso cometido, buscarlle solucións aos problemas, non? Porque as cousas que xa van rodadas, pois non necesita casi da nosa intervención, e realmente nos casi intervimos cando hai problemas, entonces ese é o noso cometido, buscarlle solucións aos problemas. Elina. O de a residencia de terceira idade vai rodado ou hai que buscar a solución? Digo porque hoxe levaron vostedes ao pleno unha iniciativa relacionada coa construción desa residencia, pero resulta que se adiantou o PP ou a Consellería, tamén controlada polo PP, anunciando fai poucos días. Ten que ver coa campaña electoral ou é usted como ve o asunto? Hombre, totalmente. Ten, é dicir, un anuncio electoralista porque, primeiramente, trátase dun anuncio. Sexa todo dito... Perdón, pero eso tamén non poden dicir eles da iniciativa do PSOE? No, eu comento un poquinho como foi o tema así de forma rápida. Primeiro, eu já había trasladado ao conselleiro en varias ocasións, xa no mes de marzo, cando viñera a firmar un convenio co Concello de Lugo, a necesidade de ter unha residencia da terceira idade no Concello, dado que desde o ano 78 non se sacan plazas públicas para unha residencia da terceira idade, e que ademais temos unha población moi envellecida, non? Pois máis de 21.000 persoas do Concello de Lugo teñen máis de 65 anos, co cual xa había trasladado en varias ocasións. Despois foi a Federación de Veciños quen foi falar co conselleiro lle manifestou esta necesidade e nos pideu colaboración aos concellos, e nos presentamos esta iniciativa, como levamos presentando moitas iniciativas para instar a Xunta de Galicia para reivindicar e pedir aquelas necesidades para o Concello, que é o que nos toca, non? Pedir o que o Concello necesita. E atendendo a esa petición da Federación, nosotros metimos unha iniciativa. E eu chamei o lunes seguinte a estar a Federación de Veciños, que foi un venres, co conselleiro, chamei na primeira hora e lle dixen: mira, conselleiro, nunca utilicei este tema públicamente, pero que sepas que vamos a meter unha iniciativa no pleno porque así non lo demandou a Federación de Veciños. Non, entendo e tal, e agradeceu que recibira esa chamada, non? Co cual a min sorprendeume dunha forma decepcionante o feito de que o conselleiro entrara en ese xogo de anunciar a un portavoz da oposición que vamos a ter esa dotación, que en principio é un anuncio, porque evidentemente se non hai unha consignación presupostaria, pois non deixa de ser un anuncio. E todo sexa dito, que iba a decir antes, que toda inversión que veña para Lugo, benvida sexa, que é o que necesitamos, pero nos respondimos no día de ontes que ante un desprecio novo da Xunta de Galicia, porque así o está manifestando constantemente, é dicir, porque eu creo que intento ser prudente, intento ir polos cauces institucionales, intento buscar ese respeto institucional, así o manifestei tamén coa conselleira de Medio Ambiente e de Ordenación do Territorio cando lle fomos a plantexar a necesidade de equipar o novo auditorio. A verdade é que é chocante, eu utilizando os cauces reglamentarios, que creo que debo de facelo, o seguirei facendo, pero que a resposta sexa sempre un anuncio sin unha comunicación previa. Evidentemente entendo que non están faltando respeto a Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, sino están faltando respeto aos lucenses, e iso evidentemente non o podo consentir ni permitir, porque como máxima representante do Concello teño que reivindicar ese papel institucional e o papel que estou xogando eu agora mesmo en este momento, co cual, evidentemente, me parece unha falta de respeto, me parece un novo desprecio a cidade de Lugo e os veciños de Lugo, eu non o vou a consentir. Ahora, toda a infraestructura, toda a equipación, toda a dotación que veña para o Concello de Lugo, benvido sexa, porque aparte nos só pedimos o que necesitamos. E sempre decimos o mismo, non queremos máis que outras cidades, pero tampouco menos. Falaba precisamente agora de dotacións novas. O Concello vai a asumir dentro de nada unha nova infraestructura, que é o novo auditorio. Ese novo auditorio está todavía sin equipar.
calculase que sobre máis de 3 millóns de euros pode costar. Por que non tiña previsto o Concello este diñeiro para equipar o auditorio? Por que vai ter que recurrir a Xunta? A resposta é moi fácil, porque en todos os convenios que se firmaron desde o ano 2004, que son os que teño no poder, aínda que se comentaba que inicialmente xa a finales dos 90 se empezara co tema de crear un novo auditorio na cidade de Lugo ante a falta desa infraestructura necesaria, co cual casi levamos 20 anos para poder ter e disfrutar os lucenses dun auditorio novo. Pero desde o ano 2004, con esa primeira firma de un convenio, con distintos protocolos que se foron firmando despois, con distintas adendas, o único compromiso que adquire o Concello en todas elas é o mantemento e conservación posterior. Mantemento e conservación, en ningún caso fala de equipación. Temos un precedente bastante reciente, que é o Concello de Ferrol, que estaba en unha situación similar ao Concello de Lugo, e o Concello de Ferrol puxo 0 euros para a equipación, non puxo ningún euro das arcas municipales para dotar da equipación dun auditorio. E nos é o que pedimos, xa o dixen antes, non queremos máis, pero tampouco menos. E nos o que non podemos é recepcionar un edificio que non pode ser auditorio mentras non esteña equipado. E como nos o que temos que recepcionar, e así o recollen os convenios, os protocolos e as distintas adendas, que foron moitas as que se foron firmando, evidentemente, desde o ano 2004 ou 2016, entenderán que se foran firmando moitas. En ningún caso fala de dotación de equipamentos, solo de conservación e mantemento das instalacións. E iso é o noso compromiso, por iso, evidentemente, tampouco nunca se fixo unha dotación maior, porque non se tiña previsto equipar desde o Concello esa infraestructura, porque evidentemente estamos a falar dun coste elevado que en principio, en esa primeira reunión que mantuven coa conselleira, se falaba de 5 millóns de euros. A conselleira, creo que en ese caso, con bon criterio, dixo, bueno, parece un pouco elevado, vamos a pedir outros presupostos, outros orzamentos, e en función deso, vemos como podemos facer para equipar. Non sei se con ese 1.200.000 euros que anunciaron chega, non sei se é insuficientemente pequena a partida, que eu creo que sí, que non chega para equipar todo, e non sei de onde ten pensado aportar a outra parte que poida faltar, porque como evidentemente non tuve ningunha chamada, non nos se dirixeu ao Concello de Lugo para nada, tampouco teño máis información ao respecto. O mellor resulta que o coste total da equipación é 1.200.000 euros, estamos falando por falar, que xa digo, non creo que sexa o caso. Vai a quedar aí o contenedor pendente de que alguén se decida a facer esa inversión? Evidentemente non, tendremos que chegar a acuerdos. Eu pelearei para poder chegar a acuerdos e que se dote na súa totalidade a equipación que falta para poder ter un auditorio, porque senón, o que acaba de decir, será un continente, pero lle faltará o contenido. Sin o contenido non é un auditorio, será unha infraestructura que se podrá utilizar para espectáculos, para coller espectáculos distintos en distintas temáticas e sectores, pero non será un auditorio, co cual, evidentemente, seguirei peleando, sexa quen sexa o interlocutor. En breve tamén teremos unhos comicios electorales á Xunta de Galicia, e quen sexa o interlocutor, evidentemente, ainda que sexa un interlocutor, como se dice malamente, ou comúnmente un interlocutor amigo, lle pedirei exactamente o mismo, porque eu defendo os intereses dos lucenses. Supoño, a alcaldesa, que vostede é consciente da preocupación que se ten a cidadanía dun tema que, como non se colla a man e a tempo, vaise facer secular, daquela, ao mellor, pode medrar. E estou poñendo un pouco de fuegos artificiales, pero para facer fincapé no tema da Policía Municipal. Os cidadáns queixanse da Policía Municipal. A sede da Policía Local, ahora mesmo, si é verdade que mellorou nas instalacións, pero levouse unha zona da cidade, onde está moi alonxada. Hai quen pide e reclama que, por exemplo, a Biblioteca da Piringalla, ou que no futuro pudera ser a Biblioteca da Piringalla, que pudera ser tamén sede dunha parte da Policía Local. Como contemplan o problema, e digo problema, da Policía Local? Hombre, eu creo que non podemos falar dun problema dun servicio que trata de buscar a protección da propia comunidade, non? Si é certo que a mellor a forma organizativa da propia
Policía a veces dificulta porque das poucas cidades a mellor que ten 6 turnos en vez de 3, eso dificulta a labor, o feito de que non poidamos a mellor ir a unhas tasas de reposición deseadas e necesarias por impedimento desa lei estatal que impedía ir a unha contratación de efectivos en función das necesidades, evidentemente isto tamén dificulta, e o feito de que esa merma de persoal con 6 turnos estructurar eso é a veces complicado, porque evidentemente os dereitos dos traballadores hai que mantelos, se teñen os seus días de vacacións, esos días de permiso, eso non podemos ser que nin vos sereu, evidentemente, a que vaya en contra en merma dos dereitos dos traballadores. Moitas veces, despois, as competencias impropias que temos que asumir pola propia carga de outras administracións e de outras institucións, como poden ser os propios juzgados, que moitas veces as notificacións recaen na policía local, e a veces temos moitos efectivos que están facendo esas competencias impropias, deixando de facer as propias. Claro que, evidentemente, isto é un problema, pero creo que entre institucións a colaboración ten que ser necesaria. Si desde os xulgados nos piden colaboración para facer as notificacións, as facemos, pero despois cubrir todas esas necesidades, tamén evidentemente se dificulta. Eu espero e estamos a traballar para poder intentar solventar en moitos casos esa merma de persoal que temos en moitos servicios, non só na policía local, nos propios bombeiros, que tamén dentro do sector da protección da comunidade tamén temos unha merma de efectivos, porque non se fixo nin as propias tasas de reposición por esos impedimentos legales, e por eso despois medo a equivocación, porque eu creo que no Concello de Lugo, por toda a situación que non é allea a ninguén en temas judiciales, o funcionario está tendo medo a equivocarse, cando iso creo que é tremendo e é moi problemático, porque o error forma parte do acierto e forma parte da toma de decisións e forma parte da toma da propia gestión, co cual o feito de ter medo a equivocarse é unha merma para o propio Concello. Isto evidentemente dificultou moito, pero estamos a traballar para intentar cubrir e suplir esa merma de persoal que moitas veces despois o repercute o cidadán. Karina. Vostedes herdaron un plan xeral de ordenación municipal aprobado nun 95%, ou mellor dito, o que lle falta por aprobar un 5%. Ese 5% leva anos pendente e vai camiño de que o PEXón non entre nin en vigor porque acabará estando desfasado. Como ve, además a parte que lle afecta á Confederación Hidrográfica, como ve, algunha vez se vai aprobar ese 5%, que parece un último paso? Eu son unha persona moi optimista e creo que, como decíamos, todos os problemas teñen solucións e nos estamos sempre na búsqueda desas solucións. Eu confío que máis pronto que tarde se aprobe ese 5% restante, que non só afecta a Confederación Hidrográfica en ese 5%, sino hai outras zonas que non afecta a Confederación, non está afectada por ese mapa de inundabilidades e que, evidentemente, tamén sacaremos adiante, pero creo que tamén esa situación, decimos, ese medo a equivocarse ante un plan xeral de ordenación municipal, que son, todos sabemos que son documentos de dificultade na súa elaboración e complexos, porque nunca una as sensibilidades de todo o mundo e que nunca está ao 100% da población de acordo con ese plan xeral, todavía suscita moito máis recelos. Evidentemente, hai un precedente, un concello de anulación dese plan xeral, entonces tamén volve a haber medo a seguir tomando decisións para poder aprobar ese 5% restante. Nos traballaremos, estamos a traballar en eso, recientemente estes días ainda o concelleiro de urbanismo se dirixía a Consellería para falar deste tema. Eu mesma, cando me reunín coa conselleira de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, falábamos tamén, era un tema do que sacábamos a coalición, porque, aproveitarse que cando vas e tes a oportunidade de falar con un conselleiro, todos os temas aqueles que poida ter relación á súa área máis aló do propiamente motivado, que era en aquel caso a dotación do auditorio, e a idea e o traballo que estamos a facer orientar é buscar esas sinergias das administracións, porque nós temos que ir en sintonía coa Xunta de Galicia, porque en última instancia a que vai aprobar ese 5% igual que aprobou o 95% restante. Bueno, cambiando un pouco de tema, algo que suele salir nos plenos é temas de mobilidade da cidade. Hai dous temas,
citaba antes que é a regulación do sistema hora. Por unha parte, que ten pensado facer o goberno porque se van a cumplir agora, pois en 2 meses, pois vai se cumplir un ano da paralización do sistema, cal é a idea e os planes. E, por outra parte, tamén hai unha proposta de peonalización da mosqueira que afectaría bastante a regulación do tráfico, pero que tamén daría vida a unha zona que, ademais, é un símbolo, unha imaxe da cidade. Que nestes 2 temas que afectan a mobilidade, cales son os plans do goberno? Iniciando por onde iniciaba vostede, que é algo moi recurrente que sale nos plenos, é o propio plan de mobilidade, que a ver cando se ejecuta, e moitas veces se nos pide esa ejecución dese plan de mobilidade. O plan de mobilidade non deixa de ser un documento, un documento directriz, que é o que vai marcando as pautas. Evidentemente, nós, en cada acción de goberno, porque non é que un plan de mobilidade sexa que teña un cronograma de actuación, pois agora facemos o punto A, despois o punto B, despois o punto C, non, é unha directriz que debemos de contemplar transversalmente en todas as accións que faigamos do goberno, e así o temos en conta. Primeiramente, nos íbamos a poñer en marcha un sistema hora que non debía de ser desconocido para naide, dado que levábamos no noso programa, non? É dicir, se tomou primeiramente unha decisión en base a unha sentencia judicial que entendimos que había que tomar. E despois íbamos a poñer, paralelamente, puxemos en marcha o noso sistema hora, porque o levábamos no programa e entendimos que era a nosa proposta. A oposición decideu que non era o modelo que quería seguir e que quería consensuar Pois perfecto, iniciouse os trámites, paralizamos ese proceso e agora xa dixemos que este proceso se iba a ralentizar, é dicir, que un proceso de municipalización pode durar 1 ano, ano e medio, 2 e medio. Dependerá tamén da carga de traballo a que me refería antes, que recaiga en cada un dos funcionarios. É certo que moitas veces hai algún dos servicios, como pode ser o de infraestructuras, que está sobresaturado, afortunadamente, pero está sobresaturado porque temos moitas obras postas en marcha na cidade, porque estamos facendo moitísimas actuacións novas, como pode ser ese repintado do ULA ou outras moitas actuacións que recaen sempre no mismo servicio, incluso o propio plan de mobilidade que estamos levando a cabo dentro deste Móvete por Lugo, esta campaña para poñer un novo diseño de redes de transportes urbanos, pero en esa nova diseño de transportes urbanos, en esa partida que vai destinada nos orzamentos para facer Zona 30 o centro da cidade, na estrategia de USI que temos planteada, na actuación da Infanta Elena que queremos facer, que tamén se contemplan posibilidades de carril bici e de facer unhas dotacións máis humanas, máis asequibles, e pensando no peatón, vai de forma implícita o plan de mobilidade. En todas se contempla esas directrices que temos dentro dese plan de mobilidade, dentro do plan estratégico da cidade que tamén xa está aprobado. Tanto o plan de mobilidade como o plan estratégico son instrumentos que están aprobados con anterioridade e que nós temos en conta a elaboración de propostas e a elaboración de iniciativas que estamos levando a cabo. Entonces, claro, isto é dicir, é que non se fai e non se ejecuta o plan de mobilidade, non é certo. E segundo, non é un documento que teña un cronograma para ejecutar, sino que é unha directriz que temos que contemplar en todas as medidas que poñamos e levemos a cabo, como as que acabo de ejemplarizar agora en esta exposición. Relacionado, seguindo un pouco enlazado con o plan de mobilidade, vostede está facendo visitas aos barrios, entre outros motivos, para recabar información para establecer cambios no sistema de funcionamento dos autobuses. Eses cambios van ser puntuais ou vai haber unha transformación total? E digo porque, entre outras cousas, por exemplo, hai un sistema que ademais costará o seu diñeiro no seu día, que non chegou a entrar en funcionamento, que era o de controlar os autobuses, de que os usuarios poderan saber a cantos minutos estaba o seu autobús e todo iso. Vaise poñer a funcionar eso dunha vez e evitar o espectáculo moitas veces de 4 ou 5 autobuses seguidos na mesma parada? Vamos a facer un cambio que creo que vai ser sustancial. Vai ser sustancial, sobre todo, porque o que se trata é de adaptarse ás necesidades dos cidadáns e ás necesidades dos barrios, como os sitios físicos que teñen máis afluencia, como poden ser centros educativos, centros sanitarios, centros administrativos ou o propio hospital, que sempre é un punto importantísimo de flujo diario
para a nosa cidade. O que pretendemos é recabar toda a información, escoitar as necesidades de todos os veciños, de todos os barrios, porque cada barrio tamén ten a súa peculiaridade, non é o mismo, pois, a mellor, o barrio da Residencia, onde hai unha población máis embellecida, que un barrio máis novo, como pode ser a Ceña de Olga ou o propio barrio da Milagrosa, onde hai unha afluencia de xente nova e ao mellor hai que poñer máis afluencia de buses que compenetren cos horarios dos institutos, a máis orientados aos centros educativos. Por iso que se trata é de buscar a realidade da cidade e adaptala ás súas necesidades con ese transporte, baseándonos en 4 liñas esencialmente, que son a redistribución de liñas de buses, mellora de paradas, en algún caso suprimir, en algún aumentar, en algún desplazar, simplemente a propia parada, e despois aquelas que poidan ter opción de poñer ou ubicar unha marquesina, facelo, porque as condicións climatolóxicas, a veces sabemos que son complexas, estamos entrando no mes de junio e ainda estamos cos abrigos postos, entón, que donde se poida poñer a posibilidade de crear e poñer unha marquesina, e senón puntos de información, que eso ten que estar en todos os sitios, e a información ten que ser veraz, ten que ser real e ten que ser indicativa para que a xente cada vez sexa máis usuaria de transporte urbano, que son das dúas grandes objetivos que perseguimos con toda esta reestructuración. Primeiramente, fomentar o uso do transporte urbano e ir a un modelo de cidade sostible, que é o que perseguimos con todas as accións de goberno que estamos intentando levar a cabo, ben sexa a limitación a zona 30, ou a estrategia de USI moi implantada, a reducción de emisións de carbono, con unha eficacia e eficiencia energética, buscando esa eficacia e eficiencia energética, e indo, en definitiva, a ese modelo de cidade que perseguimos, unha cidade asequible que, afortunadamente, o é cómoda, pero que queremos unha cidade pensada no peatón e pensada no cidadán, que é o objetivo, e que cada vez haxa máis reducións de emisións de carbono, máis reducións de uso do transporte privado en fomento do transporte público, e buscar unha cidade que pense no cidadán en primer término. Quero facer fincapé, se me permite, a propósito da segunda parte da pregunta que lle facía Xoan Carlos Vidal a propósito da posible peatonalización da zona da Mosquera. Atreves a poñer de data? Non, que va. Non polo seguinte, é dicir, detrás dunha peatonalización hai unha inversión económica moi importante. E as limitacións económicas tamén é unha realidade, unha constante que temos todos os concellos. Nos temos varias prioridades claras. Primeiro, os servicios sociales. Hai moitas familias que o están pasando francamente mal, levamos moitos anos de situación económica complicada e en moitos casos todavía non saliron de situaciones dificultosas. O que fai 2 días era unha familia media, hoxe ao mellor é unha familia necesitada da prestación dos servicios sociales do concello, co cual aí ten que ir o esforzo inversor. Outra parte importante de esforzo inversor que facemos é na creación dun plan de empleo, a pesar de non ter a competencia propia, pero son máis de 8.000 lucenses, a última cifra que manexamos son 8.046 lucenses en situación de desempleo. Evidentemente, hai que priorizar aí para que non sexan despois usuarios dos servicios sociales, sino que teñan autonomía económica para poder ser unha familia media e poder ter unhas condicións de vidas dignas, co cual estas son prioridades como potenciar a economía sostible, pode ser a través do turismo. Creemos que o turismo ten que xogar un papel moi importante en este eido, e despois tamén as infraestructuras, evidentemente necesarias. E a idea do goberno é seguir en esta línea de peatonalizar, porque creemos que gana a cidade, que é moi importante buscar zonas peoniles, que a cidade vai ganando en todos os sentidos, que pensamos e seguimos potenciando ese modelo de cidade pensado no peatón e pensado no cidadán, pero queremos ir acabando con esas zonas que todavía quedan por peatonalizar dentro de murallas, para despois seguir, ou pode ser simultáneamente, pero independentemente deso necesitamos un soporte económico que a veces, ou por exemplo en este caso, para este ejercicio non está contemplado. Acabamos de aprobar uns orzamentos, non hai partida destinada para eso, estamos a falar, eu hasta non me atrevería nin de dar cifra, pero elevada, moi cuantiosa. Estamos rematando xa o noso tempo. Se me permiten os compañeros, unha pregunta a cada un, xa remataríamos.
Sí, bueno, volvendo sobre as obras que promove o Concello, parece que hai dúas obras que están gafadas, que non parece que non se dan acabado. Unha delas é a Biblioteca da Piringalla, que bueno, vaise cumplir 5 anos desde que sería a data de finalización, e outra é a cárcel, a obra de rehabilitación do vello cárcere. Que previsións hai do goberno de rematar estas obras? A previsión toda, é dicir, os plazos a veces van máis lentos do que quixéramos, e a situación económica da que falábamos fai un momentiño tamén evidentemente repercuteu en estas cuestións, porque se as empresas adjudicatarias destas obras non pasaran e atravesaran momentos difíciles, que despois ao mellor tuveron que rescindir o contrato en algún caso como puido ser o da biblioteca, ou en algún caso que houve cambio de adjudicación de contratistas, como pode ser o caso do vello cárcel, ao mellor non ralentecería tanto estas obras, máis os imprevistos que poden ir saindo, que, bueno, son asumibles, incluso a veces xa previsibles, pero evidentemente o feito de os plazos da administración a veces son máis lentos dos que quixéramos todos, e o certo é que, bueno, antes de rescindir un contrato a unha empresa, tes que cumplir uns plazos, tes que facer uns avisos previos, tes que esperar, unha vez que rescindes o contrato, a ir a unha nova adjudicación. Evidentemente isto ralentiza moitísimo o propio rematado, e os plazos se van ralentizando e dilatando no tempo, pero, bueno, a previsión é finalizalas, porque son dúas obras que para nós son importantes, tanto a Biblioteca da Piringalla para seguir dinamizando a zona norte, como o vello cárcere, un lugar, a verdad que un privilegio no corazón da cidade, dispoñer deses espacios e de rehabilitalos como se fixo e se está a facer, conservando toda a esencia do vello cárcere, que estaremos encantados de poder disfrutar, espero que en breve, dese espacio todos os lucenses. O cuartel de San Fernando está nun proceso de deterioro imparable, un edificio privilexiado, nun emplazamento privilexiado. A Xunta acaba de investir en Lugo unha importante cantidade demorada durante moitos anos. Polo tanto, agora o futuro do cuartel ainda se ve todavía máis oscuro. Que ten previsto facer o Concello? Pedir a reversión? Que futuro lle espera a ese edificio? Bueno, é unha situación compleja, como ben acabas de expoñer. De feito, en ese primeiro convenio que firmábamos para o auditorio en Lugo do ano 2004, a primeira ubicación era o propio cuartel. Despois, cuestións técnicas desaconsellaron que fora o lugar idóneo para albergar o auditorio. Claro, entramos nun momento de crisis, de recesión, co cual, evidentemente, isto repercuteu no día a día do Concello, sobre todo en temas inversores, e a mellor hubo que priorizar en outras cuestións, como decía antes, e non tanto en infraestructuras ou en obras. Acabamos de firmar un convenio no que a Xunta, como ben dixeches, aportou 90.000 euros e o Concello aportou outros 90.000 euros, son 180.000 euros, que a todas luces é insuficiente para facer aí unha obra de recuperación do cuartel de San Fernando. Simplemente é unha actuación de prevención para que non teñamos que lamentar un maior deterioro de un BIC que así está catalogado, e como BIC con competencias da Xunta de Galicia para o seu mantemento, evidentemente seguiremos loitando para buscar ese espacio, que sexa un espacio para todos os lucenses, como xa estaba previsto, e que ademais nos seguimos reivindicando, que ese museo da romanización para Lugo, ese espacio cultural e histórico que poña e siga poñendo en valor todo o pasado histórico que ten a nosa cidade, que é moito bon, e que ademais creemos que é imprescindible para o desenvolvemento económico da cidade a través do turismo, poñer en valor todos esos patrimonios que temos, e seguiremos peleando e loitando para que non caiga en saco roto e recuperemos ese espacio para os lucenses tamén. Pola miña parte tamén a última pregunta, se me permite, alcaldesa, a RPT. Problemas que a RPT é un problema, é unha espada de Damocles que pende sobre o goberno municipal. Primeira parte da pregunta, e a segunda, houbo ou non houbo dedazo? Non houbo dedazo en absoluto. Vou empezar xa pola segunda por a exclamación. Non houbo dedazo en ningún caso. É dicir, aparte de falar de dedazo, creo que é poñer en entredito unha institución que ademais, o digo totalmente convencida, os funcionarios non o permitirían que houbera dedazo.
en absoluto. O que se trata é que moitas veces a capacidade que se ten desde a alcaldía, que ao mellor chegado un momento era a única forma que se podía utilizar para reestructurar certos servicios, porque evidentemente as cidades eu sempre digo que son vivas e dinámicas e van cambiando, e as administracións tamén, entonces a necesidade de hoxe non é a de ontes, ao mellor hoxe necesitamos máis reforzos en servicios sociales que en outros departamentos, porque tamén leva un grosso importante do orzamento, 21%, 19 millóns de euros de gestión en servicios sociales, e ao mellor hai que reforzar o personal aí. Entonces, o que hai é unha reorganización da plantilla, de reforzar un servicio en detrimento incluso de outro, porque en moitos casos non era xente que viñera da casa, era xente que estaba na casa, na administración, no Concello de Lugo, e que pasaba dun departamento a outro, co cual, é dicir, a falar de liderazgo totalmente irreal e incerto, non? Xa digo, porque hai unha disfunción coa relación de postos de traballo con respecto á plantilla, porque eso sí que é certo, é unha realidade, porque evidentemente ten que haber unha disfunción. Se a RPT va no 2006, pois no 2016 houve movimentos en ese sentido, pero movimentos, a maioría dos casos, dentro da casa, e se houve contratacións externas con todas as da lei, cos principios de mérito, de capacidade, de igualdade, evidentemente, hai nada que decir. Ora, é certo que hai unha disfunción entre RPT e plantilla? Sí, é certo que é un traballo que temos pendiente, que temos que intentar dar a solución? Certo. É certo que é un traballo complexo, porque, bueno, hai moitos sindicatos que representan aos traballadores, e cada un busca as melloras en uns servicios por propio coñecemento, porque maioritariamente representan un sector, pois é certo. Entón, non é fácil, non é doado, non é doado en ese sentido, pero si se vai abordar, se está abordando, se está traballando en elo. Eu creo que en breve tamén poderemos dispoñer dunha RPT que lle dé tamén esa cobertura aos propios funcionarios en ese sentido, que teñan a capacidade de seguir promocionando dentro da administración, porque se sepa un pouco cales son as plazas e postos que hai e aos cales se pode promocionar. E nós traballaremos para darlle tamén resposta a esa situación, a ese problema que existe, que é real, pero que, como todo, ten solución. O que non ten solución, alcaldesa, é o noso tempo. Temos que rematar aquí, precisamente, pero sí chega un momento dos agradecementos, pero alguén dixo que daba gusto falar con vostede. E sí, é verdad. Sí, é verdad que como se explica, polo que explica e polo xeito de facelo tamén é razonable o que dixeron, que dá gusto de falar con vostede. Doña Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, moitísimas gracias por asistir a este último programa de A Tertulia de Telelugo. Moitas gracias a ti por terme invitado, por poder cerrar este ciclo de conferencias, de tertulias moi interesantes, con moitos personaxes moi diversos. É unha honra poder estar falando aquí en este programa de Telelugo para todos os lucenses. Se me permite tamén dar ese agradecemento a Benino Lázaro, presidente da Asociación da Prensa, a Xoan Carlos Vidal, xornalista del Progreso, e tamén un agradecemento moi específico e especial. Yamila González, Marcos Piñón, deles aprendín algo, un pouquiño, de poñerme diante das cámaras. Probablemente hai moito traballo que facer, probablemente non, seguro que moito traballo que facer, pero gracias a eles, bueno, aquí salimos. E tamén, lóxicamente, a Telelugo, al Grupo El Progreso, e agardamos que a tertulia que non se perda con este ou outros presentadores, pero que de aquí a moi pouco tempo podamos mantelas. Nada máis, moitas gracias a todos vostedes e ata sempre.